Ola María, moi boas. Que nos vas a presentar hoxe? Ola Marina, osi? pois hoxe comenzamos falando do castelo de Souto Mayor. Eh, un castelo que tivo, bueno, aparte de que, digamos, que esconde moitas historias, por decirlo algún xeito, pois eh, A, a súa, os seus inicios remontanse ao século XII, primeiro tivo un, unha, un lugar, digamos que tivo moita importancia, logo baixou un pouco e no século XIX volveu a, a revivir. Non? E, pois, a verdade é que tivo sucesivos um, restauracións, Eu teño que dicir, eu fun ali a unha boda e a verdade é que... Moi bonita. <laughs> sabes, todo, é de todo lugar, digo, porque aquí comeza facendo un pouco de o monumento, non? E a verdade é que o sitio, podemos o mellor ver así algunha imaxen, espectacular. Eu penso que a maior parte da xente xo coñece, pero por si acaso hai alguén que non o coñece, eu creo que, que vale coñeces, a pena. Ainda que o coñezas de visita, supoño que vale a pena ter o libro para todos os detalles, sí, para pero ver todos os digo, detalles, digo, de, o de, ver a foto, historia... por si alguén non o coñece, que, que lle entra ganas. Claro que vai, que vai, claro que velo, sí, claro que Bueno, a que fai... Hay... Un podemos decir que un dos monumentos eh, importantes en Galicia, e eh, coñecidos, eh, que sempre cando dices... Eh, lugares de Galicia tal eh, o, sí, o Castelo este Castelo de Souto Mayor, eh, este libro en concreto aparte de fa facer un percorrido como un monumento non é unha guía exactamente pero sí que o describe bastante ben e tamén fala pois das súas historias, fala de de xente de por dicirlo algún xeito visitantes ilustres ah, das distintas épocas. Mira, o Que autor, tamén fan historia, aquí. Claro, claro. efectivamente, O autor que Diego e Augusto eh presentáramos un libro sobre María Villalls que fora precisamente unha das habitantes de do castelo esta... de Soutomaior ah, sí. e é do, mesmo, pois, é, é, é do mesmo pois eh eh do mesmo autor. A verdade é que trae moitísima fotografía, trae planos para coñecer a historia de Souto Maior. A mí resultou moi interesante, Soy... Coñecendo simplemente o okay, que de velo, cousas moi interesantes, eh, sí, máis a fondo. Eh, para... Ai, por que non mo situas eh, para xente que... que non o sepa? Donde está o castelo de Santo en, en, Pontevedra, quero dicir, está na provincia de Pontevedra. Dice que mo situas, se si queres, buscamos sí, sí. No, un plano. No, que aquí no, debe... Non, non, é eh, pa decir... para decir... <laughs> vale, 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 non, pa que decir, eh, para, para, para completalo. Eh, o que si che digo é eh, que está ben para coñecer historia, está ben para coñecer arquitectura, non? Uhum. e despois pasas persoas no relevantes todo... en diferentes épocas, pois a darse unha volta, unha voltiña polo castelo de so, de de so que merece a pena no exterior, no interior e na súa historia.